e a todos. Bueno, pues acompáñame hoxe o noso portavoz, bueno, o portavoz nacional do BNG e o meu portavoz nacional, que está visitando Pontevedra e a ninguén se escapa por unha razón fundamental, que é a sentencia do Tribunal Superior de Justicia de Galicia que obriga en contra da sentencia de Pontevedra a devolver a un grupo de funcionarios, non a todos, a paga de productividade que o Concello de Pontevedra pagou, obviamente, para compensar a perda desa paga extraordinaria. E obviamente está preocupado por este tema, como podemos estar todos, e de alguma maneira ven a conocer como está a situación xurídicamente no Concello e tamén a apoiar, obviamente, a decisión que se tomou no seu momento de compensar esa pérdida de poder adquisitivo dos funcionarios municipais con unha paga extraordinaria de productividade, ademais pagada en tempo diferente da extraordinaria, en cantidade diferente, respetando absolutamente digamos, os cartos que estaban reservados para a extraordinaria, compensando tamén con horas extraordinarias e feito, pues, obviamente, con convencimento de que había que facelo, porque se é o xusto e que estamos en contra das medidas que o Goberno tomou en sentido, pero que non estamos de acordo coa sentencia que do Tribunal Superior por moitas razóns. En primeiro lugar, porque é discriminatoria a respecto dos propios funcionarios municipais, porque a uns se lle obriga a devolver e a outros non, o cual é absolutamente injusto. Segundo, porque hai unha persecución política por parte da subdelegación de goberno na medida en que outros concellos a nivel de Estado e a nivel de Galicia, incluso delegacións da propia Xunta e a propia subdelegación de goberno pagou de forma vergonzante pagas de productividade extraordinarias tamén para compensar esa extra, pero non o dixeron públicamente. E logo, que nos consideramos que fixemos que tiñamos que facer, que además, cando se tomou esa decisión, foi unha decisión apoiada polo goberno municipal, indiscutiblemente, pero tamén polos sectores sociais, sindicais e mesmo empresariais e comerciais da cidade, que hubo un apoio explícito, porque entendemos que esa ausencia extraordinaria para unha cidade como Pontevedra de servizos significa menos consumo e, por lo tanto, perda de postos de traballo no sector do comercio, da hostelería, etc. Por lo tanto, nos, xa supoño que vides a preguntar, neste momento estamos servicios jurídicos traballando en ver todas as posibilidades e recursos posibles e actuacións para facer ante esta situación que nos parece absolutamente injusta e, desde logo, tamén lo dixemos, o ánimo do Concello é cumprir as sentencias, pero vemos que é unha sentencia de difícil execución e que intentaremos, desde logo, loitar porque unha sentencia injusta como esta non teña que cumplirse na súa totalidade. E nada máis, estamos dando un repaso tamén da actualidade e de política e do Concello, pero o tema máis específico que vimos a tratar é ese apoio do portavoz nacional á decisión do Concello de Pontevedra. Por lo tanto, Xavier. Bueno, pois, moi bon día a todas e a todos tamén. Estou aquí, efectivamente, para coñecer de primeira man do alcalde Fernández Lores e máis dos outros membros do grupo municipal a situación e os proxectos que ten en marcha o Concello, pero en particular para expresar o apoio incondicional do BNG á decisión que no seu día adoptou o Concello de Pontevedra, o grupo municipal do BNG en particular, de tomar a decisión de incumplir
as directrices políticas dun goberno que estaba poñendo en marcha unhas medidas de recortes absolutamente injustos que foron cuestionados polo BNG desde o primeiro momento e que, polo tanto, considerábamos moi importante que desde todos os ámbitos, desde a sociedade, do ámbito sindical, pero tamén desde o ámbito institucional, houvese unha resposta a esta política agresiva do Partido Popular contra os dereitos dos traballadores e contra os dereitos da ciudadanía. Entón, nese sentido, o BNG respalda totalmente a decisión adoptada no seu momento polo Concello de Pontevedra de compensar aos traballadores deste Concello con diferentes tipos de complementos que permitían compensar esa perda da extra que, por outra parte, unha directriz e unha obligación legal que o Concello no seu momento cumpliu, pero que buscou as fórmulas legales, perfectamente legales e regulamentadas, contempladas adecuadamente nos orzamentos para compensar a perda económica que iso supoñía para a plantilla do Concello. Por lo tanto, creemos que foi unha medida política acertada de resposta e de compensación dunha agresión do Partido Popular, do goberno do Partido Popular contra a generalidade dos traballadores e facendo uso das prerrogativas e das competencias municipais seguindo os procedimentos legais establecidos para iso. Por lo tanto, o que non podemos comprender nin podemos compartir en absoluto é a sentencia do Tribunal Superior de Xustiza de Galiza que neste momento revoca os acordos do Concello de compensación e de pago dos complementos de productividade aos traballadores do Concello. Como moi ben explicou o alcalde, creemos que iso, desde o punto de vista xurídico, non se sostén, é unha interpretación absolutamente torcida e desde o noso punto de vista política do problema, non é algo que teña un sostén xurídico claro, porque, por un lado, discrimina a plantilla, porque implica que a unha parte da plantilla se lle aplicaría a sentencia e a outra parte non, e por outro lado, porque o que está claro é que a decisión de pagar esos complementos realizáronse a través de todos os procedimentos legais e coas dotacións económicas contempladas nos orzamentos. Por lo tanto, non hai ningún motivo que pudera servir para argumentar unha ilegalidade nesa actuación e nesas medidas. Por lo tanto, facer unha consideración, como fai o Tribunal Superior de Xustiza de Galiza, de que, polo feito de que de xeito transparente se explicita que eses complementos se adoptan para compensar a perda da paga extra, e que esa declaración explícita de cal é o objetivo político das medidas, pois que iso se considere como un argumento para poder tumbar as medidas legalmente adoptadas, creemos que é absolutamente inaudito e nós non podemos compartir esa sentencia do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia. Por lo tanto, apoiamos o Concello e o Grupo Municipal para continuar adiante con todas aquelas medidas que consideren oportunas para defender as súas decisións e as decisións executadas, e creemos que é de xustiza que haxa unha enmenda por parte das diferentes instancias judiciais, que poda haber unha enmenda desa decisión do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia. Por lo tanto, estamos, como BNG, absolutamente orgullosos da decisión adoptada no seu momento polo Concello de Pontevedra, porque demostra a sensibilidade social do Concello, o compromiso do Concello por defender as conquistas sociais históricas dos traballadores, e unha conquista histórica e legal é a propia paga extra, e estamos tamén moi satisfeitos e moi orgullosos de que as nosas institucións non se plegan a esas directrices que, por outra parte, son absolutamente cuestionables, de atacar os dereitos dos traballadores de xeito tan radical. Por lo tanto, esperamos que isto teña un desenlace
completamente diferente ao que neste momento explicita a sentencia do Tribunal Superior de Xustiza de Galiza, e esperamos que haxa, digamos, o recoñecimento de que todo foi feito de acordo coa lei, de acordo co que contemplan as ordenanzas, de acordo co que contemplan os propios orzamentos do Concello, e que ademais foi feito con transparencia, cual é moi de agradecer, e facendo xustiza á plantilla do Concello de Pontevedra. Por tanto, animamos ao Concello a seguir mantendo esta liña clara no político de oposición ás políticas restrictivas e de recortes do Partido Popular. Creo que isto ten que ser un exemplo de actuación de cara ao futuro para enfrontar as políticas agresivas coa maioría social e cos traballadores, e, por tanto, estamos moi orgullosos de ter un goberno municipal que estuvo a altura das circunstancias no seu momento e que ten que ter neste momento o respaldo de todos, da ciudadanía, o respaldo dos traballadores, e desde logo temos respaldo pleno e completo do BNG para soportar as accións que veu desenvolvendo no pasado e as que desenvolvan no futuro en defensa das decisións tomadas.